Para entendermos o que aconteceu nos últimos 25 anos, é chave que nos vayamos un pouquiño máis atrás. No ano 1975, a Galicia era o territorio do Estado español onde máis se falaba a lingua propia. O dito de outro xeito, o territorio do Estado español onde na espontaneidade menos se utilizaba o castelán. Unha vez morto o dictador, comeza a que podemos chamar a represión democrática. Dúcias de profesorado por todo o país expedientado por impartir aulas no noso idioma. Aí que acontece mobilización social que non esperaban. E iso é o que obriga a que teñan que recoñecer, a que sentar uns alicerces para a oficialidade do noso idioma. E durante o bipartito aprobouse, por exemplo, un decreto para garantir a presenza do galego cando menos o 50% do galego nas diferentes etapas. Ese decreto temos que lembrar que se aprobou por unanimidade. Ora ben, cando o PP viu que ia acontecer algo diferente, non só se aprobaba algo para a galería, senón que ademais iso tiña que aplicarse ou había tentativas para comezar a aplicalo, foi cando comezaron cunha campaña moi agresiva contra o idioma galego. A grande sociolingüista Pilar García Negro resume moi ben nunha frase: recoñecen nos dereitos lingüísticos a condición de que non poidamos exercelos. Hoxe é moito máis difícil para calquera persoa vivir en galego que hai 15 anos. Agora o Partido Popular iniciou un proceso cara á galería de propaganda, parece case unha ópera bufa, dicindo que queren un novo plan xeral de normalización. Mais claro, para ter un plan xeral de normalización necesitas sentarte cos diferentes axentes sociais, falar cos diferentes axentes sociais, non comezar cunha postura de monólogo. Isto tamén se resume cunha frase de Groucho Marx: en quen vas a acreditar? En min ou nos teus ollos? Temos que lembrar que o decreto que agora mesmo está en vigor, o decreto que barre o galego na educación infantil, o decreto que proíbe o galego nas materias científico-técnicas nestes momentos, é un decreto que se aprobou tendo en contra todos os movimentos de renovación pedagóxica, todas as asociacións de estudantes, todas as asociacións de nais e pais, excepto unha, mas todo o resto das asociacións de nais e pais do país estaban en contra, e tendo en contra tamén o Consello Escolar de Galicia. A escola continúa a ser un axente desgaleguizador. Iso é así. As últimas estatísticas dino moi claro. Moitos nenos e moitas nenas terminan etapas educativas fundamentais da súa escolarización sen teren as competencias precisas, básicas, no idioma propio. Ese é un obxectivo fundamental de calquera política, non só de normalización, de revitalización, senón, sobre todo, de cohesión social. Non hai mellor defensa dunha lingua que o seu uso, mas hai moitas persoas que non o usan ou que usan só ás veces e que defenden, que queren que os seus nenos e nenas aprendan galego, que queren poder acceder a medios de comunicación no noso idioma, poder realizar xestións na nosa lingua en calquera administración, que non queren que haxa ninguén discriminado por utilizar o galego, que senten o galego como un elemento de unión. Isto é moi importante. É certo que nos repiten machaconamente a que non habla gallego, quen non quere, todo isto. Eu sempre repito o mesmo consello que lle tomei a un grande escritor portugués, Almeida Garrett, que lle dicía a él aos deputados do Parlamento portugués que querían lexislar sobre os camiños de ferro que o que tiñan que facer era ir en tren. E despois temos algo tamén moi importante que nestes momentos non estamos a aproveitar. Un sistema lingüístico a nivel mundial que nasceu aquí. Nasceu no Reino de Galicia, o sistema lingüístico galego-portugués. Que farían, por exemplo, no catalán ou no País Vasco se tivesen un Brasil?